colleronlle moito campo a este tipo de máquina. Este prácticamente utilízase para cousas moi básicas ou para carpintería de aluminio moi pesadas. Depois nos outro tipo de utilizanse xa cousas moito máis automatizadas, non? Con espacios máis... porque esta máquina ten, por exemplo, para facer un muro cortina esta máquina non valdría, porque os recorridos que ten son moi cortos. Por exemplo, para facer un fresado un muro cortina por aí xa non valdría. As medidas dos perfiles son moito máis grandes, entón non nos daría para facer certos mecanismos. Pero bueno, como para a carpintería é unha máquina moi polivalente, que nos fai moitos traballos. É unha máquina que en corredera prácticamente solamente se usa para abrir fierros laterales, o sea, son os fierros dos laterales dos uñeros das correderas. En practicable, pois, fai calquer tipo de fresado das cremonas, normalmente xa se fan en troquel, aquí tampouco se farían, podense facer, pero é moito máis rápido o troquel. Entón, aquí, para que se utiliza máis que nada esta máquina? Pois utilízase moito para facer o que son as cerraduras das portas de entrada. O sea, o caixeado da cerradura, os bombillos, todo o que é o tema de porta de entrada. Básicamente, pois, claro, podemos utilizar para facer fresados, o que sei, para balconadas, para cando son tubos redondos, cando son tubos cuadrados, despois tendríamos, como isto traballa sempre en redondo, as aristas, tendríamos que arreglalas a lima, que non hai maneira de facerlo de outra forma. Se eu quero facer un encaixe para un tubo de 20 por 20, vamos facer para un caixe perfecto de tubo de 20 por 20, pero as esquinas me van a quedar redondas. Se eu fago con unha fresa de 6, pois non vai a quedar un redondo de 6. Se fago con unha fresa de 8, pois vai a quedar un redondo moito máis amplio. As fresas básicas que se utilizan aquí para fresar normalmente son as de 6 e as de 8. Despois hai fresas de varias medidas. Hai fresas desde 4, 5, 6, 7 non se suelen utilizar, 8 e 10, pero a que normalmente se fai o 90% dos traballos con ela é a fresa de 8. Fresa de 8, por qué? Porque é unha fresa que non rompe moitísimo e que nos dá unha velocidade de traballo bastante boa. As de 6 están moi ben porque nos aproveitan moito nos bordes, pero rompen moi fácil. Dependendo da fresa que metamos, temos que ter o casquillo para a fresa. Aquí como esta, creo, non sei se vos trouxeron un marxogos de casquillos. Se vos trouxeron un marxogos de casquillos, pois, entonces, ides a utilizar unha fresa sola, é mal nada, porque non hai de valer nada metido noutra. Al contrario. E se non tedes que bloquear. Vale, entón, isto para afloxar, o mismo, sempre funciona no sentido de que a máquina gira, afloxa, vale? A ver se non me deixa quedar mal. Este lado non. Que me vou a cargar o pitorrillo do... Este creo que se ve para acá. Perfecto, genial. Cosa que esta chave non é daqui, está muchísimo no Google. Que hai 3. E a terceira, en discordia, non está. Bueno, pois debía estar por aí. Vídeo para ti. Onde está? Entonces... Aí apreta, va por unha cosa. Joder. Me vai deixar quedar isto. No, creo que aprieta cara a ti. Digo que afloxa cara a ti. Así está, ¿no? Era como unha... Era normal. Esto para aquí. No, esto Así aprieta. Así aprieta, sí. Claro. Así soltas. Pero non solta. Oi. Bueno, pero... Espera, deixa. Que non fai para pasar outro Bloquea o... Es un tubo un pouco largo para meter aquí a chica. Bloquea o carro, que es un tal. No, sí. Mira, a chave me corta. Está duro, pero vai. Está moi duro, pero... Vamos a dar... Ole. Este vas a por el de Bilbao. Vamos a ver, para liberar a chisma, porque esta hora queda aquí bloqueado, entonces dades uns golpiños así, e debería de soltarse. Outra cousa é que solta. Pero de momento, como está moi nova, yo non se solta. Pero bueno, non debería haber que soltar de todo o chisme. O lógico é que... Aquí sacamos la... Vou, podes, vou. Sí. Como sacar? Non sabes de grip. Unha chave gripe... Pero eso, no, isto tiña que se soltar así. De feito, Non sabe. non ten por que non soltarse así. Debería, Vou por ela.
soltar. Herramienta de precisión española, el martillo. Lo máis bonito é que está oxidada, por eso non se solta. Son fresas de un labio, antes utilizábanse de dous, pero a velocidade de corte é moito menor. Estas vibran un pouquiño máis, pero cortan moitísimo máis que as de dous labios. Teñen unha velocidade de corte moi superior. As fresas agora traballan a máis revolucións para traballar con fresas destas, porque corta un único labio, entonces pode traballar a moitísimas máis revolucións que con dous labios. Cortan en profundidade, o sea, furan, taladran, e máis ao mesmo tempo teñen corte lateral. Como cortamos sempre con esta máquina? No sentido das agullas do reloj. Eu non podo fresar con esta máquina hacia alá. Vale? Nunca se pode fresar de dereita a izquierda. Fresamos sempre de izquierda a dereita. Hacia min ou hacia ali, sí. Pero despois, temos que ir facendo o horario. Vale? Hai que traballar en ese sentido sempre. Vale, entonces meteríamos a fresa que tal, esta é unha fresa de 8, entonces meteríamos, o sea, se tuviéramos máis fresas, cambiaríamos o útil este que leva aquí, para poder cambiar, meter outra fresa, non? Como non temos outro útil, pois entonces utilizaremos a fresa de 8, que é a única que temos. Isto normal, tens que algo de tal, porque se non se busque desbloqueado. Tal que tal. Que aceite? Sí, aceite. Calquera. Tipo 3 en 1 ou... Destos de la máquina, igual, pues... Porque estos aceites que crean residuo, despois pegas o aceite. Entonces é mellor... Non, é mellor tipo 3 en 1 ou tipo deste de... Sale estaladillo. No, este é aceite normal. Aceite puro e duro. Non sei onde é para eso. É igual, despois cando iso botas un pouco de 3 en 1 mellor, vale? Vale. Entonces, meteremos a fresa. Dependendo da profundidade que vayamos a necesitar de corte, pois estiraremos un pouco máis a fresa, estiraremos un pouco menos. Nunca debemos estirar fora que nos quede, que nos entre como mínimo dentro do que é o útil, que nos entre como mínimo isto. O sea, nunca pode entrar a fresa menos desto que é onde fai o cónico da fresa que apreta. O sea, o lóxico sería que entrara mínimo ese centímetro e medio, máis ou menos, de fresa. Se quixéramos traballar ca fresa moi larga, porque necesitamos profundizar, facendo unha cerradura, necesitamos profundizar 2 perfis. Vale, entonces eu fresaría primeiro a primeira cara, faría o fresado, e despois baixaría a segunda cara e volvería a repetir o fresado. Entonces, se isto non me chegara para facer o fresado abaixo, entonces, pois, estiraríamos mal a fresa, pero nunca nos pasaríamos desta medida. Vale? Estas fresas xa veñen pensadas para perfilerías normales que non vamos a necesitar máis longitud desto. Se, por exemplo, for unha perfilería máis ancha, porque hoxe en día as perfilerías de rotura de puente térmico teñen hasta 7 centímetros, pois ao mellor non nos vale esta fresa, necesitamos outra fresa máis larga. Vale? Pero na maioría dos casos do tal, esta fresa vai nos a valer. Bueno, colocamos a fresa, si nunca máis larga do que necesitemos, porque canto máis larga este, máis vibracións tes. Entonces, é unha tontería poñela máis larga, se vamos a estar traballando ca fresa aquí arriba de todo, metémolo ao tope. Vale? Non lle damos máis profundidade á fresa porque é unha tontería. Vibra máis e ten máis posibilidades de romper. Apretamos e iría. Máis ou menos eso, a presión normal de tal, que me extraña que non afloxara o outro sentido, que sea tan complicado de afloxar o outro sentido, porque mira que non é a primeira que afloxo. Pois así é complicado, de afloxar, non a apretei tanto. Vale, a fresa temos ya colocada, entonces, o que vos explicaba antes, vou explicar unha cousa da fresa, vale? Mira, pois temos unha de 6 con vástago de 8, entón non tedes problema. Sí, son as 3 de vástago de 8. Teñen vástago de 8, entón ao ter vástago de 8 non tedes problema. Que pasa con esta fresa ao ter vástago de 8? Solamente podo traballar a unha cara. Por que? Bueno, depende, claro. Como isto, aquí nos fresa 8, 6, e pasamos a 8, que vai facer? Vai nos facer tope aquí. Entonces non nos baixa. Vale, entonces necesitaríamos ou unha fresa rebaixada, casai, enas como estas, que levan un trozo de 6, ou senón necesitaríamos un útil con unha fresa de 6, para que nos pudera traballar as dúas caras, senón é inviable. De feito, por iso vedes que estas fresas veñen cortiñas, é moito máis corta que aquela.
Por qué? Porque esta nunca vou a traballar en profundidade, porque non me deixa. Solamente podo fresar na cara superficial. Estas fresas, normalmente, donde antes se rompen, esta esquiniña. Esta esquiniña que teñen aquí, esta esquiniña, e despois que pasa? Non perfora. Entón, ainda que che corte, en corte, se non das taladrado, non das empezado a fresado. Vale? Entón, cando rompen estas, se se saben afiar, podense afiar en un esmerillo. E é moi complicado, pero danse afiado. O sea, é simplemente mirar como está a inclinación que ten de corte, porque este levan as brocas levan unha inclinación hacia así. Estas non, esta levan ao revés. Isto que corta é esta arista, por eso sempre é a que rompe. Onde fai o apoio, o primeiro apoio é aquí, porque isto está inclinado así. Entonces corta aquí e aquí é por onde rompe. Vale? Que se está rota, se non nos tal, podemos probar a intentala cas mesmas inclinacións que ten aí, facelo a man o afilado, ou se non, pois, coller e cambiar outra. Coller e meter outra fresa e punto. Esa que está queimada xa, No, esta é de 5. No, esta é de 5. Esta é máis Mandan pequeniña. de 5, Claro, de 5, de 6 e tal. De 8. Pero bueno, estas é o que che dicía eu. Estas fresas utilízanse porque, cando queremos facer, por exemplo, isto... Si, o caixa. Claro, Claro, aquí, canto máis gorda sea a fresa, máis redondo nos queda. Entón, por eso se utiliza unha fresa máis de menos calibre, para que aquí a esquina nos quede moito menos redondeada. Pero que acabades a traballar o 90% dos casos é ca de 8. Porque é a que máis corte ten e é a que máis duración ten. Pero unha pregunta, para esos encaixes, nosotros vamos ter que meter este pivote. Sí, ¿no? Eso despois... Pero este diámetro de pivote non está en función da fresa. Sí, porque ten dos diámetros, ten dos diámetros. Ou, se queres facerlle máis holgura, ten doble función. Vale, eso explico despois. Bueno, vale, o das fresas máis ou menos xa sabedes. Fresas Irizar é unha marca española que van genial, ou Irizar, non, Izar. Estas son de Izar, son boas fresas. Aí mandaron as boas. Non tedes problema, é unha moi boa marca, Izar. Bueno, vale, pon por aí outra fresa esta que non se vai a caer. Porque esa se cae no suelo rompe, non? Como se caiga de punta, xa é o suficiente para que se casque. Vale, esta máquina, bueno, falamos, ten doble función de taladrar e de corte horizontal nos 4 sentidos. Vamos esta máquina podes traballar con ela de dúas maneiras. Cando facemos fresados longitudinales, temos aquí atrás uns topes. Entón, estes topes, nós fixamos a máquina donde queremos, vale? Fixámola en unha posición, vale, así, para que queden cómodas, vale? Así con media volta, afloxamos ou apretamos. Esta é a posición de que se deben ter as manetas sempre, en posición de que non nos estorben e que non sea o máis rápido posible de utilizala. Esta maneta, por exemplo, se estuvera traballando na máquina, eu terías así, vale? Porque con media volta hacia atrás apreto e me queda cómoda. Eu estou desde a miña posición fago así e xa teño afloxada, fago así, teño afloxada, fago así e teño afloxada, vale? Entón, cando as quero apretar, é super cómodo. É unha das cousas que parecenos unha tontería, pero a hora de traballar nos aforra moitísimo tempo o ter a máquina adecuada sempre da mesma maneira, porque é moito máis fácil en certos traballos facelos máis repetitivos. Esta mordaza, por exemplo, eu non tería así nunca, eu tendría así, vale? Porque desde aquí afloxo ou aperto e me queda cómodo sempre. Se a poño hacia aquí é moi difícil. Entonces, parece unha tontería, pero o posicionamento de certas posicións da máquina é como o tema de afloxar as mordazas e todo eso. Se eu as teño posicionadas así, non me estorban e quedame cómoda, porque afloxo hacia atrás, apreto, e esta igual. Entón eu debería de poñer na mesma posición. Esta como me apreta ao revés, así ou así, vale? Entón tendría cómoda. Se me estorba aquí porque vexo, por exemplo, agora que me queda aquí moi cerca da mão, posiciono así, vale? Esta é máis fácil apretada hacia atrás, afloxar hacia atrás e apretar hacia diante, entón queda máis cómoda así. Pois poño así, e esta poño así, me queda cómoda. Buscamos a posición natural que nos quede máis cómoda. Parece unha tontería,
pero a larga do día, se eu estuvera traballando 8 horas nunha máquina, pois o iba a agradecer moito de que me quede, porque vou a ter unha velocidade de traballo moito mellor e máis cómodo. Entonces, a máquina, cando nos vayamos a facer un fresado, eso, longitudinal, posicionamos que solamente queremos que a máquina se mova en este sentido, poñémola á medida que nos quixéramos. Vamos a cortar un pouco este perfil. Necesitaríamos un perfil máis largo. Hai un trozo de perfil máis largo, non? Sí. Sí. Ahí atrás. Pues ahí, ¿no? Ah, bueno, trociños. Sí, pero que me cogieran as dúas mordazas, máis que nada. Bueno, pues. Vale, entonces, o que falamos antes. Posicionamos as mordazas. Está liberada. Vale, esta está. Non aprieta moi ben. Bueno, algo aprieta. Entonces, eu, por exemplo, quero facer un fresado longitudinal aquí solamente de 8 milímetros. Vale, posiciono a máquina. Está encendida? No. Espera. Está desenchufada. Por seguridad. No, eu, por claro, seguridad claro, de que te todo. eu quería saber se estaba encendida por eso. ¿Quieres que encenda? Sí ou non, como queres. Isto ten uns topes de baixada e de subida, vale? Entonces, os topes, o tope de baixada telo aquí detrás, vale? Subir, vai non subir sempre, pensei que tiña de subida, pero subir esta non ten. Vaya tope. Vale, entonces liberamos o tope de baixada, subímoslo hasta arriba de todo, porque en este caso non vamos a necesitar profundidade exacta, vale? Entonces deixamos a máquina liberada totalmente. Entonces eu posiciono a máquina onde quero facer o fresado, posiciono aí, e bloqueo o que son. Isto normalmente debería de ter unha fixación de baixada, vale? O que pasa é que esta máquina non a ten. Hai máquinas, levan aquí dúas teclas, entonces eu puño aquí a máquina, bloqueo, e se me queda aí parado, vale? Non tengo que estar eu sujetando que me vai da máquina. Sí e non, non te creas que non sueño, pero escarallas a todos os días, está feito un asco. Vale, entonces deberíamos de coller o tope de baixada, terlo sempre de maneira de que nunca nos chegue abaixo de todo. Para fresar despois en movimiento, non pasa nada. Non che vai a andar baixando e subindo. Non sei, pero bueno, digo polos chavales. Bueno, polos chavales, para que lle sea máis cómodo, fan forza contra baixo, entonces sí. Para iso... Claro. O facer subida e baixada non lles mordía. No, non te mordes. Claro, parten. E a tomar un saco de 6. Para iso está moi ben. Por iso te digo que estas máquinas agora están un pouco desfasadas. Hasta agora, normalmente, teñen un bloqueo, levan aquí en tecla, aparte faz todo nas dúas mãos, non necesitas andar liberando nada. Liberas isto desde aquí. Levan varias, dúas copias, o sea, podes estar, por exemplo, unha copia tes o cañón da cerradura, en outra copia tes o que é o cañón, isto giras, isto non ti bloquea a pieza, bloquea nos dous sentidos, estás facendo por aquí o caixeado da cerradura, liberas, dá a volta e xa fa o caixeado do cañón, sin mover simplemente pulsando dous botóns. O sea, son moito máis, esta é moi básica, o sea, o básico. Pero bueno, o que vades a facer aquí, máis ou menos, ten unhas funcións bastante boas. Cuidado con esta máquina, as virutas. As virutas desta máquina salen moi quentes. Vale, entonces, isto está moi ben, pero, ante todo, eso. Isto, sobre todo, vale. E debese de utilizar tamén protectores de, non sei se supón a máquina, pero... Sí, protectores auditivos, vale. Porque tamén ten unhas vibracións moi fuertes, vale? Entonces ten uns sonidos que fan daño. Utilizamos tamén lubricante, como sempre, porque senón o aluminio chega a un punto de que quece e non corta, derrite. E despois, pois nada, seguimos co tema do fresado. Nós agora, como vamos a fresar en un único sentido, en este sentido, pois poñémoslle o principio e o final, liberamos os topes, pois bueno, eu arranco desde aquí, entonces, poño o límite de aquí, e quero
ao revés. Poño desde aquí e vou fresar hasta aquí. Vale, pues fago o tope aquí. Vale, entón eu agora tendría xa o recorrido feito. Dios, está un pouco recio. Baixaría aquí, fresaría e chegaría hasta aquí. Vale. Nunca podo facer así, ou non debo facer así. Debo me acostumbrar sempre, inda que agora é un único fresado, e me fresaría igual hacia aquí que hacia ali, porque diste, por que me dis que teño que fresar hacia aquí? Si ao estar a máquina bloqueada, dá igual que frese así que así. Non, porque nos debemos de acostumbrar a facer sempre no sentido das agullas do reloj. Entón, debemos ir sempre así. Entón, cando eu freso, inda que sea un único fresado, nun único sentido, debo me acostumbrar sempre de izquierda a dereita e volver de dereita a izquierda. Vale? Entón, se eu agora como fago isto, non empezo aquí deste lado. Non, empezo deste lado. Baixo, taladro e freso. Chego ao final, levanto. Soplaría a peza, sacaría a pieza, soplaría ben a base, poñería outra pieza. Sempre se soplan as máquinas de aluminio, cando se traballa en aluminio, sempre se soplan as bases. Porque as virutillas que nos queden aquí nos van a marcar as piezas todas. E nos las van a pintar, nos las van a rayar. Entonces, sobre todo como sean blanco, xas pintan nun tono grisáceo. E aparte clávanse no lacao cas vibracións. Hai que soplar sempre ben as máquinas. Pasarlle que non teña virutas, outra pieza, bloqueo e freso outro. Se eu fago xa, en vez de facer, como iba a facer un fresado en un único sentido, vou a facer un cuadrado, pois entonces baixo a máquina, libero isto, poño atrás, clavo, poño adiante, clavo, e agora empezaría sempre aquí, atrás. É a mellor maneira, empezar sempre atrás, fresaría, viría, fresaría e remataría onde empecé. Levantaría a máquina. Sempre no sentido das agullas do reloj. E sempre intentamos empezar a fresar atrás. Por qué? Porque contra a base é onde a máquina está máis fixa. Entón, a hora de taladrar, se taladramos atrás, taladranos nunha base máis fija, máis rígida, e taladra mellor que se taladra aquí diante. Nun perfil deste espesor non vai a pasar nada, porque é un perfil moi gordo, entón non ten problema, pero intentamos taladrar atrás. Empezamos atrás e sentido das agullas do reloj. Facemos un fresado sempre así. E liberamos, vale? A máquina, teóricamente, esta apágase cada vez que solto, solamente encende mentre está con un taladro, cando está un pouco pulsado, a máquina apagaríase, soplo, quito e outro. Por que lle chaman copiadora? Pois por eso, porque simplemente fai eso, copiar, o que ten atrás. Neste caso, é unha plantilla cerrada. Cando facemos cousas que temos adiante, aquí vai nos a copiar o que nos fagamos. Estas plantillas, hai chapas, ou podedelo facer vos con unha chapa calquera, e podedes facer calquer tipo de copiado. Todo o que teñades aquí, non lo vai a transmitir aquí. O sea, aquí ven con dúas cousas básicas. Ven con un redondo de 20, con un... no, ese de 30. Un redondo de 30, vamos a liberar a máquina aquí. Cando traballemos con copia, isto todo liberado. Vale, cando non traballamos con topes, estos son topes, estos son copia, vale? Entonces, cando traballemos, liberamos os topes todos, poñémonos nos bordes, vale? Poñémonos nos bordes, así, deixamos a máquina totalmente liberada, e entonces agora nos vimos aquí. Vale, o que falábamos antes, se facemos con fresa de 8, pois aquí isto ten dúas posicións, o que pasa que desde aí non sei se o vedes. Desde na baixa, aquí. Vale. Mirade, tedes aquí un vástago de 6 e se o liberamos ou deixamos baixar máis, ten 8. Vale, entonces, que fai? Se é máis grande, fresa menos, o recorrido é menor. Se eu levanto, abre máis por lados, entonces vai facer máis fresado. Vale, o fresado vai a ser máis grande. Entonces, dependendo de se o poñemos aquí, en esta posición, que vai a estar en 6, ou poñemos aquí, que vai a estar en 8, vai nos fresar máis ou fresar menos. Que pasa? O que falábamos antes, poño unha fresa de 8 e aquí abaixo teño en 6, entón vai-me a coller moito máis campo. Depende para que cousas, ao mellor, se eu aquí teño un fresado de 30
pero resulta que quero facer un de 35, pois ao mellor simplemente con coller e poñerlle, pasalo a 6, pois xa me dá esa holgura suficiente para non ter que facer unha plantilla nova. Tamén se pode xogar con eso. O sea, cambiando as fresas e cambiando o punzón, nos pode dar un xogo de maniobra de que nos deixe facer, nos dé un plus, non? De que podamos facer algo máis sin modificar ningún tipo de plantilla. Vale, despois aquí, unha chapa de ferro, está simplemente unha chapa de ferro, das mesmas medidas de poderla fixar aquí e podedes facer todos os fresados que vos queirades. Hai que facerlos a mão ou se tedes... Isto normalmente hai plantillas xa feitas, pero podense facer manual tamén. Nós tiñamos ali, había un tubo de balcón que facía como un trébol, e fixamos nosa plantilla para o tubo de trébol. O sea, copiábamos o tubo de trébol, perfecto, sin problema. Estas, por exemplo, hai outras máquinas, esta non o leva, que isto en vez de ser así conforme está aquí, que ten 6 ou 8, o punzón é cónico. Eleva regulación de altura, non baixa hasta aí, entonces axusta milimétricamente, o sea, subeslle media tal, súbelo hasta décimas de milímetro, o sea, un nada que subas ou que baixes xa che varía aquí arriba. Este non che dá a opción, aí te 6 ou 8, non tens máis nada, porque isto non o dá regulado porque ten dúas posicións solamente. Se fora cónico, entonces, dependendo do que baixemos o punzón ou o subamos, nos vai a dar máis fresado ou menos fresado. Bueno, unha vez que fagamos, por exemplo, estas plantillas, por rapidez, demais non teñen lógica, porque copiar algo que nos fai aquí detrás, para qué? Porque iso mismo conseguímoslo aquí detrás. Con ter unha peza, este, por exemplo, é un cierre lateral de corredera, con ter unha pieza ou dunha cerradura, con ter unha pieza con estas mismas medidas que eu poña aquí e me posicione xa a máquina en distancia en todo, copio aquí detrás é moito máis rápido que andar metendo aquí a plantilla, andala posicionando, porque vou ter que meter a mesma pieza detrás. Entón, os cuadrados normalmente non se utilizan para nada. Os que se utilizan en copia, pois eso, os bombillos, este por exemplo é un cilindro de CVL, isto sería o normalizado, o de pera, o sea, estos son utilizan casi a maioría de todos os... E este sería un de balconera, un de porta balconera, que son os que utilizan estes bombillos máis estreitiños, ovalados. Pero bueno, o que máis utilizo, o que máis vades a utilizar sempre é este, é o máis genérico. Como farías para alinearlo en paralelo coa que tes arriba? Me explico, é dicir, o bombillo, por exemplo, sí, eu sei que ten a regulación esa dos cantos tornillos, pero é por el medio de ensayo e error ou proba ou sabedes vos algún sistema no cual... Esta non ten ningún. Probar, non? Esta non ten ningún. Tens que probar. Para que isto che quede paralelo ca parte de aquí. Tens que probar. Normalmente, se ti, o sea, se a máquina está ben alineada a parte de arriba cada baixo, sería cuestión de poñer aquí algo recto, aquí un perfil que me chegara desde aquí hasta aquí, e que me guardara unha línea e alinealo pola parte de abaixo co que é a base. Pero, real, ao mellor igual sí, ao mellor igual non. Entonces, o mellor, eso. Sería onde facíamos o encaixe da Cremona, como ahora son todos canal europeos ou canal de 60, entonces aí non hai ningún tipo de problema, non vas a necesitar a fresa para nada. Os desagües valos a facer aquí, os dos toppers da Arzáncar valos a facer aquí, que tes todos os caixeados posibles, telos todos por aquí sin ningún tipo de utilizado de fresa, que é moito máis exacto e é moito máis rápido. Non ten ningún tipo de utilidade, digamos, non porque non o poida facer, senón porque é moito máis rápido facelo ali, porque solamente poñer a máquina, isto está moi ben cando vas facer moitísimas copias, pero para cada vez que tens que facer unha, posicionar os topes todos, mirar que che quede exacto, é rollo. Aquilo é chegar, plum, clac, clac, arreando outro. E é simplemente darlle a volta ao troquel e xa tes outra función. Tes outra función. Bueno, entonces, esta máquina quitando, o sea, debemos ya ter sempre a lubricación, como se explicaba, hai que mirar igual que aquela,
que o funcionamento sea no sentido que ten que ser, porque sigue sendo unha máquina trifásica, vale? E despois, pois eso, normas básicas, ter moito cuidado com as virutas que salen moi quentes, sobre todo do típico que está aquí ao lado, mirando, non o que está traballando, e que lle salta unha viruta que queima, as queiman, digo eu que queimoume unha na pupila dun ollo, e botei por aí 3 meses vendo bobos. Por iso non me lo conto porque me o dixeron, senón porque o sofrín eu nas miñas propias cartas. Casi me dixeron que iba a perder certo grado de visión, ao final non foi así, pero dixeron que podía haber perdido un pouco de visión, o sea, de claridade de visión. De feito, quedou unha mancha blanca na pupila durante bastante tempo. Entonces, moito cuidado con eso, e amarrar sempre ben as pezas, porque isto, cando fresas, vibra moito. Xa sabedes, se a probastes, vibra moitísimo. Se a peza non está ben amarrada, ou se move ou tal, vai vos a partir a fresa ou vai a romper, vai a estropear o perfil. O tema de baixada, o que vos explicaba, eu, sobre todo, de que ti me dis polo tema de que te partan tal, poñeríalle tope de baixada, pero eu, o sea, unha persona que está traballando normal, non necesita tope de baixada, pero si un tope de baixada para non tocar a baixo. Porque cando estás traballando a doble cara, isto normalmente, cando se traballa a doble cara, non se traballa aquí, abaixo de todo. Aquí métenselle unhas calzas, vale? Metes unhas calzas de baixo, nós ali metíamos metacrilato de 4 milímetros, que xa as tiña pegadas aquí, vale? Tiña uns perfiles o metacrilato é algo que é non pulido, entonces non se pegan as virutas nel. Isto mancha, porque ao ser aluminio pinta, que as vibracións, se é un lacado blanco, xo vai a pintar, entonces ao traballar que non podes ter defectos no material, nós tiñamos uns metacrilatos de 4 milímetros aí pegados, levantanche un poquinho o perfil e mas ao mesmo tempo non che mancha. E na parte de atrás, como tamén pasábanos as mesmas historias, pois metíamos normalmente uns vinilos. Aquí puñamos un vinilo, porque isto pinta o perfil, como fai na mão, imagínate un perfil lagado blanco, queda como un cromo. Entonces, nós que facíamos aquí na parte de atrás unha lámina de vinilo delgadiña, finiña, para que non nos ensucie os perfiles. As máquinas veñen así, pero depois na realidade non valen así. O sea, hai que facerlle certas cousas. As boas, isto é de acero inox. As máquinas, digamos, xa de certo nivel. Entonces, o aceiro inox, a parte ben pulido, ben brillante, non mancha, e non, ao ser tan pulidiño, pois non tens problemas de que che ensucie o perfil. Isto aquí normalmente non suelen traer mordazas con madeira, isto suele ser de nylon. Vale, o nylon adhiérese moi ben aos perfiles, enganchase moi ben, e non deixa que vibren tan fácil. A madeira, pois non sei, a verdade que a primeira vez que mismo unha máquina con mordazas de madeira. Non sabía nunca sabía. Ao mellor, pois, igual funciona de na parte da baixa das mordazas veñen con este rebaxe, vale? Isto para que é? Porque cando nós fresamos un perfil de practicable, ten unha pestaña. Entón, esa pestaña ten que ter un aloxamiento, ou unha de dúas, ou levantamos a mordaza para arriba, entón non nos fai a función de estarnos la presionando contra baixo, ou se non ten que ter un encaixe. Entón, este encaixe, agora aquí tenemos todo un encaixe para dar, engancharíanos aí na... O cúter que está aí. Sí, para este me vale. Vale, entonces sería esto. Este, por exemplo, ten a pestaña máis larga porque é un perfil de portal, e ten a pestaña máis larga, pero senón normalmente debería encaixar aí. Se non vos chegara, porque ranurábalo un pouquiño máis. Pasádelo nunha circular, non sei se tedes algunha circular, pasádelo neste sentido, como é madeira, pasádelo nunha circular, faz un pouco máis para baixo e vivo.
ou se che ten pouco de altura, faz un pouco máis de tal. Entonces, isto fainos, aparte de sujetarnos fainos presión hacia baixo. Non nos deixa, aparte de sujetar de frente, pois presiónanos hacia baixo tamén. Non deixa que se libere a pieza hacia arriba. Ao final acabas levantando, así, porque... Será por eso. Unhas máis altas porque se ti non tes o perfil ben apoiado detrás, che vai a vibrar moitísimo. Entonces necesitas a contraplaca esta, necesitas tela alta. Tela alta para que sempre chegue acima do perfil. Vale? Entonces, se non vos chega esta fábrica, creo que as ten máis altas, e se non é simplemente buscar unha pletina. Se fora de aceiro, genial, porque o aceiro para este tipo de cousas vai moi ben, o aceiro inox. Facer os taladrados para que nos coincida aí e tal, liberar ben. Eso podemos funcionar moi ben cando ofrecer perfiles amplios, perfiles grandes. Por exemplo, esta máquina podes utilizar para fresar en cerro, dependendo da fresa, pero teñen moi poucas revolucións e non suelen ir ben. Podes cambiar a fresa, meter unha fresa e tal, pero non suelen ir. Non suelen funcionar. Decía 9600. Decía 9600. 1600 revolucións, o sea, o motor son 2000 e pico, e eu multiplica por 3. Por 3? Home, non sei. Según o papelito, sí, non sei. Pode ser, pero bueno, a potencia do motor non creo que chegue para a potencia do motor e tal. Sí? Aí atrás, esa de atrás é de verdade. Claro, esa fresa en ferro. É unha fresa de verdade. Claro. Aparte están as fresas utilizadas, o ferro utilizado de todos lados, non? Hai de todo, para planificar, todo, hai de todo. Podrías utilizar, pero máis que nada para enseñar como se fai, non para traballar con ela. O sea, esta é pola para traballar en ferro, pola feita polvo, non é algo que... Unha prensa neumática que é a máquina máis básica teóricamente, que tal, e, sin embargo, é unha das que máis traballo fai dentro dun taller. De feito, do troquelao sale toda a velocidade de traballo dun taller, porque é sempre onde se suele atascar máis o traballo nos talleres, é sempre na zona de troquelao. Por qué? Porque condiciona todo o montaxe. O troquelao, todas as piezas normalmente, por non decir o 100%, pero casi, das pezas levan algún tipo de troquelao. As practicables levan os troquelaos sempre, ainda que non levan ningún máis, o das escuadras. Unha ventana practicable, unha porta de practicable, sempre vai levar unha escuadra de, por exemplo, aquí nos están accesorios. Entonces, o troquelao básicamente teñen unha función nas esquinas que é para aloxar o que é a escuadra, non? A escuadra entra dentro do perfil, entonces hai que fixala dentro do perfil, vale? Entonces como se fixa? Leva un tetón, esta é unha escuadra de tetón, as escuadras hai de varias formas, hai escuadras de vértice, que non creo que funcione unha vértice. Isto sería unha escuadra de vértice, chamalle escuadra de vértice porque leva o tornillo que a fai facer a súa función, que é a de presionar para apretar os cortes, leva no vértice, non? Esta chamamos unha escuadra de tetón porque leva estos que levan un muelle, entonces no momento que nós metémoslo dentro do perfil e chega á zona onde ten o troquel, plac, salta e queda enganchado xa. Vale. Este, dependendo da serie que traballemos, hai tropecientos mil tipos de escuadras. Entón, as que máis se utilizan agora son estas, por que? Porque esta escuadra ten un apriete moi fuerte, é moi sencilla de apretar. Estas teñen o problema de que, ao ser todas estas fanas en Zamac, en calamina, e estas son de aluminio, en crudo, por encima. Entonces, que pasa? Pásanse moi fácil.
se soltan moi fácil. Aparte, esta, por exemplo, ten o en redondo, tipo tetón, hai nas que teñen o troquelado en cuadrado, normalmente son casi todas cuadradas, esta teñen un redondo, pero bueno, normalmente estas de vértice, o troquelado que levan aquí é un troquelado cuadrado. Engancha, ao ir apretando o tornillo, isto vai vindo hacia atrás e vai abrindo a escuadra. Entón vai presionando o corte, facendo presión. Estas levan o tornillo, levan aquí no lateral, entonces fai a mesma función, solamente co apriete é millor, porque esta tira e esta fai o apriete, vai deslizando unha parte da escuadra contra a outra. Non sei se temos aquí alguna chave que nos valga. Esta non vale, a outra. Temos por aí alguna chave algo? Sí. A este tipo de escuadras mañá traigo algunha chave para que vexades a chave que se utiliza. Ainda que é unha chave Allen, pero son unhas chaves Allen diferentes. Vale, entonces nós liberamos aquí o que é o tornillo para que nos dé holgura para poder meter a escuadra. Temos que afluxala así para que nos deixe holgura, porque senón se está apretada del todo nunca nos vai chegar a parte de atrás para que se libere. Metemos, salta dos dous lados, clac, clac, e despois fainos un troquel, o troquel fainos tamén un sitio onde meter a chave e vamos apretando, vale? Entón, nos ir apretando aquí vai tirando hacia min mismo, vai tirando, vai apretando, vai tensando, entón vai apretando dos cortes. Chega un punto de que non vai apretar máis porque chega ao tope, pero queda facendo unha tensión. Entón, esa tensión é a que nos sujeta aí a ventana, que faga esa función que sin estar soldada, si nos garde non se mova, non quede fixado. Os cortes, ahora mismo, casi todas as carpinterías de aluminio, por dicir todas, algún día non se facía, pero lles botan un sellante. Normalmente, utilizanse moito as masillas de poliuretano. As masillas de poliuretano ao exterior non funcionan ben, porque degradas moito sol. Pero, sin embargo, nos cortes funcionan moi ben e, aparte, funcionan porque son moi fáciles de limpiar. A silicona deixa sempre residuos. Sin embargo, a masilla de poliuretano é moi fácil de limpiar e, aparte, límpiala simplemente con alcohol e queda perfecta, o sea, queda ben, queda limpia, non hai problema de tal. E para o operario que está traballando con ela é moito máis cómodo traballar con alcohol, o sea, menos tóxico, menos problemático, que con un disolvente ou con acetona ou con calquera produto que pudera limpiar esa silicona. Con esta máquina facemos este encaixe. Por exemplo, este encaixe farío, non sei en cal deles é, porque un é pos topes, non sei se me meteron topes de falta, non sei que sí. Vale, que é unha zanca en carpintería de aluminio? As zancas son as divisións. Vale, entonces as zancas poden ir en horizontal ou en vertical. Isto é o que se fixa, a zanca é o que se fixa o que é a estrutura, o marco ou a folla. Entran de corredera, entran antes de montar a perfilería e despois fixámola no sitio onde queiramos con un tornillo Allen que leva aquí dentro. Fixámola, despois entraría a zanca e levaría un tornillo lateral que a fixaría contra o perfil. Un destos é para a zanca e os outros son para as escuadras. Este é o de escuadra, pero non sei se un será o de marco e outro será o de folla. Non sei cal é deles, vale? Este é o de zanca, este un é o de marco e outro é o de folla, das diferentes escuadras que temos aquí. Por que son diferentes? Porque se vos fixades, a longitude do tetón é moi diferente. Entonces, a longitude que temos aquí no troquel, este, por exemplo, o que é máis largo é o de esta escuadra e o que é máis corto, que é este, é o desta escuadra. Vale, entón xa nos vai, a parte, o ancho do troquel nos vai a dar, nos debería de coincidir, aquí non nos vai a coincidir porque o que fai o encaixe é o de arriba, entón non coincide co de abaixo, senón hai moitas que xa nos coincide a base, xa nos coincide co ancho da escuadra. Neste caso non coincide porque o que nos fai o centrao do troquelao é a parte de arriba.
Estas escuadras poden ser de vértice, o sea, este troquel está pensado para este tipo de escuadra porque a extrusionadora, cando fai unha serie, xa pensa tamén nos accesorios. Entonces, como eles, os extrusionadores, son os que eles teñen os troqueles, claro, teñen que pensar que accesorio van meter. Entonces, que buscan co accesorio? Pues buscan sempre o accesorio que eles creen que vai mellorar, que vai funcionar mellor e que ao mesmo tempo ten un precio razonable. Vale, porque non solamente hai accesorios que funcionarían de maravilla, pero o precio mellor é prohibitivo, entonces non se usa. Vale, entonces temos que buscar un equilibrio entre que o accesorio funcione e ao mesmo tempo sea un precio razonable. Despois, cando, o sea, dentro do que é a prensa, que ao final empezamos a falar e non falamos do que é a prensa en sí, a prensa, o sea, a única función que ten é subir e baixar, non ten máis funcións. O que realmente fai o traballo é o troquel. Vale, a prensa, dependendo, a mí, por exemplo, as prensas neumáticas non me gustan, porque hasta ahora non tiñan topes de baixada, esta polo visto sei que o ten. Pero, aparte deso, ainda que teña topes de baixada, as prensas neumáticas funcionan a unha presión, cunha presión de aire, normalmente estas andan sobre 6 kilos ou 7 kilos, por aí. Non sei a que presión traballa esta ahora mismo. 6 kilos, non? Entre 6 e... Sin embargo, nós se collemos unha prensa hidráulica, pois traballa, non sei, a mellor a 300. Claro, que pasa? A prensa hidráulica vai tan sobrada que o funcionamento non nota nin cando pilla o perfil. Isto, sin embargo, apreta e plac, rompe. E antes non tiñan control de baixada nin de subida. Este, por exemplo, control de baixada non sei se ten de subida e de baixada, depois tenho que mirar nos choios. Ten control de subida? De baixada este. De baixada é ese, pero ten control de subida? De subida tope, isto contra isto. Bom, entonces non ten, vale. Os hidráulicos levan control de subida e de baixada, levan uns sensores, entonces ti lle regulas a subida e a baixada. Que pasa? O troquel non pega, non se forza, o sea, non pasa do límite. Leva un final de carreira, entonces chega ao final de carreira e para. Final de carreira e para. Isto que pasa? Isto desde que chegue, desde aquí hasta aquí, ou calza o troquel, ou lle afloixas aquí a tuerca e liberas isto para que baixe, vale? Isto liberas isto, desenroscamos e baixamos hasta a medida que necesitemos. Co control de subida e de baixada, iso non se fai. Simplemente unha palanquita que ten aquí de lado, como unhas cousas similares a este, póñolle hasta aquí e hasta aquí, e funciona en ese recorrido sempre. Vale, o sea, ese recorrido vai ser lineal, mentre nós non lle cambiemos os topes, os finales de carreira, se non leva un final de carreira, mentre non lle cambiemos o final de carreira, vai a funcionar sempre en esos parámetros. Esta non, esta non sei, a verdade, non sei como funciona o final o tope de baixada, e o de subida, pois, imos ter que regularlo nós aquí, cada vez que cambiemos un troquel, vamos, porque os troqueles non teñen todos a mesma altura, entonces vamos a ter que regularlo con tal. Hai algúns troqueles, isto aquí trae uns taladros para meter un tornillo, para sujetar o troquel, para que non se nos mova o troquel do sitio. Despois ten aquí unhas fixacións para condenar o que é o troquel. Pero estas fixacións normalmente non valen para nada. O sea, a función é cero, non valen para nada. Vale? Porque para este tipo de troqueles, unha xa non teñen pestaña tampouco grande para amarrar, e outra, isto aquí non darías amarrado nunca. Tendrías que buscar aquí un perfil que che enganchara do mismo alto, aquí na parte de atrás, para depois fixalo e demais. É un rollo. Porque aparte, que temos o gran problema de que este troquel é un troquel a 4 caras. Claro, entonces vou a estar comendo un marrón de ter, e isto non é dicir, é a 4 caras, fago unha ventana por este lado, outra ventana por este e outra ventana por este. Non, é que fago, ao mellor necesito as 4 caras para facer unha ventana. Entonces, unha cousa que hai que ter sempre moito cuidado, estes troqueles pesan moitísimo. Un troquel este pode pesar sobre uns 40 kilos, máis ou menos.
e deslizan, de que parece unha tontería, que dice, unha cosa que pese tanto, pero isto deslízase como nada. E cando este engrasadiño, é unha maravilla, como se escapa. Entonces, unha cosa que hai que enseñar sempre á xente, a poder ser que non anda co troquel. Pero como iso o vades a ter complicado, enseñarlle cando anden co troquel como teñen que andar. Os pés sempre lexos do troquel, vale? Nunca nos poñemos a mover o troquel así. Poño os pés lexos do troquel. A mellor maneira de coller o troquel, o sea, é giralo sobre si mismo, tirar, empuxar. Tirar, empuxar. Non tiramos do troquel, non. Tiro e empuxo, giro o troquel sobre si mismo. Non tiro do troquel para aquí para giralo, porque se me vai a rispar, vais a resbalar. E isto pesa, é que me che caiga encima dun pé, tela, eso non é para non é para que che caiga a uña, é que igual che caiga o dedo. Da igual, como che caiga no pé aquí na parte de atrás, da igual a botas unha. Se veñan os pais a protestar, Non é que botan seguridade. Pero hai que enseñarles, poñerlos todo alrededor desde lexos, un metro de distancia para que non les caiga todo o mundo. Isto, o sea, se ti o moves, giras sobre si mismo, non hai problema, pero hai que giralo. Esa máquina está pensada para un troquel que está máis pequeno que ese. Claro, a base desta máquina é moi pequena. Depois, hai troqueles que levan base giratoria. Hai prensas, troquel é este. Hai prensas neumáticas que ti sujeta o troquel e despois gira. Entonces, ese sí, ese non hai problema, porque ti giras a base en función de como se dé a gana. Este non, este é como é. Entonces, hai que traballar con ele conforme traballa. Isto, unha vez que nós liberamos isto, a chave desta máquina, a de liberar, daqui non traía unha chave para liberar isto. O que daría pero temos unha inglesa grande. Es unha inglesa? Sí, se queres. Vai facer falta unha inglesa potente. Está máis fácil que co outro. Vale, entonces poñeríamolo aquí, subiríamos a tuerca para que non nos girara e tendríamos aí, vale. Se fora un troquel dos que veñen con sitio de tornillo por arriba, pois podíamos ter a opción de enganchalo. Este non ten ningún sitio para ningún tornillo. Agora, o troquel conforme está así, xa é un pouco máis seguro, pero rispas igual, O sea, non vai a cabecear, pero escapar si se escapa, porque a parte que ten o hueco xusto para que pase. Entón vai se nos a caer igual, vale? O troquel debemos tratar sempre de que a prensa funcione no centro do troquel. Vale, o sea, se isto, o troquel é así, debemos de sempre posicionalo de maneira de que o troquel nos este o máis centrado posible, os dous sentidos, co centro, a prensa que este centrada co centro do troquel, para que faga a posición o máis centrada posible de forza, a presión que faga o máis centrada posible. En caso de que tuviéramos que traballar con un troquel, pois que ao mellor, por exemplo, porque temos que traballar con ele así de punta e non nos coincide ben no centro ou tal, pois non pasa nada, pero debemos intentar sempre de que este o máis centrado posible. Aquí, por exemplo, ti imagínate, porque o que nos vai posicionar o troquel é para meter o perfil, porque ti imagínate que eu quero abrir unha cremona, teño aquí isto detrás e a peza ten un 50, entonces me pega aquí, non dou troquelado esa pieza. Entonces, que teño que facer? Pois teño que coller, girar o troquel. Pero claro, ao girar o troquel, vale, comprendes? Pásanos eso. Temos que ter cuidado de que quede ben centrado, porque senón a base se nos pode largar. Vale. Entonces, eso, o sea, podemos funcionar co troquel en este sentido, sin problema ningún, pero hai que ter cuidado, eso, que a base é bastante escasa e que se nos pode resbalar o troquel e nos pode caer. Vale, intentamos sempre traballar con as normas de seguridade o mellor posible.
O que sí, a baixada aproximadella sempre encima do troquel. Non deixedes que o troquel quede levantado, fora da tal. Cando este traballando unha persona no troquel, prohibídelle totalmente a outro que este pegado ao troquel. Porque púlsalle o chisme sin que o outro se dé de cuenta e lle fai un traxe, pero pola mínima. Nunca deixe de estar a dúas personas pegadas ao troquel. Que estean un traballando e 5 mirando, pero mirando a unha certa distancia. Non nos deixedes que un estea metendo a pieza e o outro que lle pulso o pedal. Porque ao mellor pulso o pedal cando non debe e isto apreta, apreta de narices. Ainda que non son 300 kilos, pero os que manda chegan ben. Este non sei se está enganchado. Está o aire cortado. Pasa que tengo de seguridade. Aí tengo de seguridade, vale. Non me tiño o pé adiante todo, vale. O que eu vos decía, non ves? Cando baixa, isto por exemplo é moi lento, porque isto traballa hasta que carga de aire, de presión, non baixa. Cando despois libera a presión, sube. Os hidráulicos é truc. Non fai non hai esa parada, esa inercia de tal, é instantáneo. Troquelas moitísimo máis rápido, de feito, estes agora suelense utilizar en cousas moi básicas ou en carpinterías moi pequenas. Se non utilizanse todos. Eu, por exemplo, na que eu tiñamos un centro de troqueles, tiña sitio para 4 troqueles de arredor, é unha mesa grandísima de arredor, e tes 4 puestos de traballo. Funcionas en 4 posicións de traballo ao mesmo tempo. É instantáneo, o sea, vas clac, continuo, non tes problema ningún. En ese, cando traballas a unha certa escala, tes certos troqueles que che fan as mesmas funcións de diferentes series. Por exemplo, esta serie 60 RT é o mesmo con a serie 45 ou é o mesmo con a serie 70. O que é o troquelado da Cremona ven a seguir sendo o mesmo. Entonces, pois cando tes 4 puestos de troquel, pois tes un troquel facendo unha cousa, outro troquel facendo outra cousa, porque dá interrelacionado as series. Por exemplo, para facer o troquelado das escuadras, hai 4 ou 5 series que comparten escuadras. Entonces, para diante, tes un solamente para as escuadras. Entonces, funciona xa de outra maneira. Non andas cambiando troqueles, telos fixaos, telos cos recorridos de final de carreira e subida perfectos, e funcionas, claro, de outra maneira. Cando tes un único troquel e por encima, pois eso, tes que andar cambiando o chisme o que é o troquel en sí, cando tes un único pulmón, pois hai que ter eso. Ten que ser máis polivalente, claro, ten que valer para todo. Tú tens documentación da serie? Un panel que leva unha lámina de aluminio, un PVC e outra lámina de aluminio. Ten unha degradación moi boa, porque creo que ten unha garantía de 25 anos de lacao. Cambias un edificio, de ter un edificio feito polvo, un edificio vello, en 15 días che deixan un edificio novo, moderno, que dixi, pero este é o edificio onde eu estaba. Pintado. Queda perfecto, queda inmaculado. E aparte, un aislante acústico, un aislante térmico, porque fai unha doble cámara, quedan os perfiles, quedan o que son as bandeixas, que se vai feito todo en bandeixas, quedan separadas, e teñen circulación de aire detrás fai unha doble cámara, e aíslan moi ben, porque ao levar a lámina de PVC, ainda que este pegando o sol de tal, transmiten moi pouco calor. E ademais ten unha cámara que fai circulación de aire, que non acumula, non fai acumulado como pode facer unha cámara dun edificio, dunha parede, que leva uns respiraderos así de tal, e que non leva nada. Eso queda como unha chimenea. Como os muros ventilados. Os muros ventilados, o muro cortina ventilado, leva como se fora unha doble carpintería, unha doble ventana, pero solamente que non se toca a parte de dentro que da fora, que leva a ruptura do puente térmico, e ademais, na parte de abaixo, leva unha separación de sobre 7 centímetros, con todos uns fresaos, e leva como unha rejilla, para que non pasen bichos nin demais, e que faga efecto chimenea, que circule por diferencia de presión de aire, fai un efecto chimenea, entón ese calor todo está escapando por arriba, entre aire frío por abaixo, escapa por arriba. Que pesa cada cristal. Sí, suelen ser guapos. Cortar. Recordo meu Mirade, estas guías, como vedes, aquí na parte de atrás, a maioría delas, que son as que máis se utilizan, teñen un hueco aquí. Este hueco son 4 centímetros.
Claro, como enches 4 centímetros de espuma de cima ao fondo da ventana? Cando aquí normalmente tes unha cámara aberta que se che vai escapar a espuma para a cámara. No, e igual a mellor a espuma tamén como isto que largo ten, porque igual isto deforma cando hincha Mira, isto, por exemplo, poden ter desde 12 centímetros, que é o mínimo que van a ter, igual deforma isto aquí, despois hasta aí nas de, porque dependendo do caixón que utilicemos arriba, os caixóns de persiana hai nos de 15,5, a maioría normalizados, depois pode haber outras medidas, pero normal é que sean de 15,5 ou de 18,5. Entonces, no caixón de 15,5 utilízase guía de 120. Vale, porque tens que deixar o sitio porque se baixa a cinta por dentro, tal, entonces de 15 centímetros a medio necesitamos un pouquiño por afora e un pouquiño por adentro, un tornillo para meter a chave, ¿no? Entonces, que fai? Este taladro é o do botón, é este, e este daqui sería o de meter a chave, que é un ovalado, onde eu metería a chave para acceder a este tornillo. Entonces, para que cando eu a ventana por adiante a vexa e non lle ver o troquelado do tornillo, libero isto, entonces isto non vais. anda logo, non troquela, solamente troquela isto, que é o do tornillo. Entonces me fai o taladro solamente na parte de abaixo, porque yo fago sempre na parte de abaixo, máis na parte de arriba. Ten unha doble función. Unha, na parte de abaixo, porque cando estéticamente, cando eu vexa a folla da ventana, por aquí vou ver cerrado. Solamente vou ter o tetón, está tapado, o tetón para diante, pero non vai a ter ningún hueco nada. Segunda, porque se houbera entrado algo de humedad por algún sitio, por algún corte, por algún tal, isto fainos de desagüe. E fainos ao mesmo tempo de aireación. Como está aberto, e o de arriba aberto, sempre pode circular o aire. E sempre nos fai que haxa menos condensación en esa ventana. Pero, en teoría, a ventana debería ter o puente de ruptura térmico, non debería ter esa circulación, debería estar en vacío. Pero son dos perfiles independientes. Este perfil vai estar fora. É polo perfil, vale, sí. O sea, nós aquí temos a ruptura de puente térmico, pero isto leva dúas escuadras. Vale, entón esta escuadra, que vai de aquí, leva dos escuadras así, vale, entón esta escuadra vai aquí, pero que leva outra escuadra. Vale, entonces están independientes. Sí. Vale, entón, iso non significa, aquí non debería de chegar auga nunca, pero se temos unha filtración no cristal por calquera motivo e nos chegara auga aquí e nos caera para aquí, ten por onde salir, non acumularía o perfil dentro, porque estos son perfiles cerrados, perfiles tubulares, entonces se os cortes están sellados, non ten por onde salir por ningún lado, non saliría. Daqui caería para o marco e do marco ten uns desagües que baixaría para a condensación que o canalizarían para fora, para o perfil de condensación. Vale? Porque isto pos aquí pola parte de fora e leva dúas escuadras máis. Leva. Nesta posición, este é un marco, este non. A folla leva 3 escuadras. Leva a escuadra de alineación, escuadra de alineación con tornillo e escuadras de vértice. O sea, leva unhas cuantas escuadras. A folla que se leva. Hay una esta es una escuadra de alineación pura y dura, alineado, ¿vale? Tengo escuadra de alineación y después hay escuadras de alineación con tornillo. La escuadra de alineación con tornillo, además de alinear, levan unos tornillos de fixación que van inclinados hacia adentro, levan en pico, clávanse no perfil e apretan para que cerre o corte. Vale? Para que cerre o corte e máis ao mesmo tempo que se corte quede alineado, queden os perfiles Si tira o planos. tornillar vai tirando do Claro, isto telos que apretar un poquinho dun lado e un poquinho do outro. Non podes apretar de todo dun lado e por de todo do outro. Este, aproximas que se clava o tornillo dun lado, aproximas que se clava o tornillo do outro, apretas e apretas. Vale, isto normalmente fanse con chaves de T. Isto traballase con chaves de T. Por mañá traigo unhas chaves de T. Son destas que son largas e que teñen como un mango detrás. Un mango detrás para tal. O
ou senón co atornillador nós ali traballamos todo con neumática, pero bueno, sí, moito máis rápido. Vale, entón hai vía. Aparte, estos, por exemplo, dos que teñen presión, que lle podes controlar a regular a presión, e meteros todos ca mesma presión, e quedan todos apretados cunha mesma presión, que sempre é mellor que a mão, quedan perfectos. Para non pasarse. As escuadras, normalmente, antes apretábanse a mão estas, pero agora, sin embargo, se suelen utilizar moito tamén un atornillador. Nós ali utilizamos o atornillador de batería, porque ten a opción de regularlle a presión. Entonces meteslle, chegas, outro, apretas. É moi cómodo para que queden todos ca mesma presión. Todos os tornillos ca mesma presión e ca mesmas... Sin problema. Bueno, preguntitas. No, si podemos unha ventana. Ninguna? Central, unha xunta central. Entonces, cando nos vimos ca goma, en vez de cortala a inglete, isto métese na esquina e a ven así. Entonces aquí boto un pouco de pegamento, destos das que levan caucho, o pegamento destos tipo loctite, pero con caucho, porque non poña a goma rígida, porque non poña dura. Poñémolo a tope, queda aquí sellado. Poñémolo a tope, queda sellado. Porque por onde máis entra agua, sempre, é na esquina. Se non, hai máquinas para cortar goma desta ancha, corta a goma, punto de loctite, xuntas, e queda aí perfecto. Vale, xa non se mau. Iso podese facer das dúas maneiras, ou con esquinas vulcanizadas, é goma. Cortizo estas? No, estas son todas de Indalso. E tamén ten vulcanizado e todo? Indalso é baixa. Non vos sona baixa? Estás a fan chino. Pois é unha das empresas máis antiguas daqui. Non sei se será máis antigua que Cortizo. Sí. Mirad, estos son topes de inversor. Vale. Estos son topes de inversor, podéis listar por aí, para irlo pasando si queredes. Tomad e irvos asociando a ellos. É muchísimo que hai. Son esquinas vulcanizadas. Son esquinas vulcanizadas. A medio vulcanizadas porque vamos a hacer. Sí, de forma roja. Cal era o tope de inversor? Estes son os topes de inversor. Vale, quita esta pieza que é solamente para cando extrusionan. Ese é o tope de inversor. Pero este xa é máis rígido. Claro, ese é plástico. Claro, este ten que facer o tope... No, isto vamos a ver, isto vai... As ventanas practicables de dúas follas, como unha folla cerra primeiro e pois a outra cerra encima. Entonces necesitan unha peza aquí no medio que cerre contra o marco e faga cierre despois a outra contra ela. Entonces este é o que é o tope de inversor. Vale, este tope de inversor, este por exemplo é dunha Domo 70, ou sea, un perfil de 70, que vamos a ver, iría en este perfil, que leva a mesma feitura co perfil. Está Domo 70. Domo 70. No, Domo 70 non está Domo 60. Domo 45. Domo 67. Non será esta, Domo 67 RT. Debe ser esta. Bueno, é igual. O sea, a función é a mesma. Isto vai no perfil inversor, vamos a ver, folla, onde estás, perfil inversor? Este é o perfil inversor, vale? Entonces, este taco de plástico, entra en esos huecos, entraría polo outro lado, porque este coincide no ao revés, así, vale? Aquí levaría o sitio do, non ves? O ranurado por onde pasarían as pletinas dos pasadores, por onde pasarían os pasadores, entón entraría así. Este tetón entraría aquí, este tetón entraría aquí. Vale, entonces isto faría o que é o remate da cabeza. Este perfil despois vai atornillado desde a folla a él. Os dous tetóns aí? Claro, entran por a lateral e depois fíxalo con este tornillo. Vale, meterías un tornillo aquí que o fixarías. E despois por aquí vai... pasan os pasadores por aquí, non ves que por aquí leva sitio para uns canales, por onde pasarían os pasadores, porque a folla pasiva, isto en practicable hai a folla activa
que é a que abre con cremona normalmente, e hai a folla pasiva que é a que vai con pasadores. Entón, a folla podría ir, se nós facemos unha ventana que non leva o estilo batiente, podríamos pasar de meterlle pasadores. Que pasa? Que cando abramos unha folla, vai se nos abrir a outra tamén, pero cerraría. Sin embargo, se temos unha ventana que leva o estilo batiente, temos que meter sempre pasadores, porque senón, no momento, a ventana, non, é que a ventana, con o estilo batiente, cerra contra a outra ventana, non cerra arriba e abaixo. Entonces, no momento en que esta non este sujeta, se abren as dúas. Non fai cierre contra o mar. Depois podense poñer puntos de cierre e demais, pero, bueno, o normal é que cerre tal, porque cando fai o estilo batiente, solamente queda enganchada no taco abaixo. E de arriba ten que pivotar, non pode ter ningún tipo de cierre. Entonces necesita sempre pasadores. Póñeselle pasadores sempre, sea practicable ou sea o estilo batiente. Pero, bueno, podría ir sin eles. Temos a goma, coincide por este lado, non, coincide por este. Vale. Nos vendríanos a goma. Claro, isto fai de tapaxuntas, pola parte da fora, alinea e máis fai de tapaxuntas. Aquí lle botaríamos un punto de loctite de gomas e quedaría aí perfecto. O sea, eu isto meto primeiro na esquina da ventana e despois chego con outra, meto para baixo, punto de loctite, xum, arriba. E xa queda aí sujeto. Despois sigo metendo a goma para diante, chego ao outro lado, corto, meto a goma tamén. Entón teño que ter moito tal, porque claro, teño que facer cierre contra a ventana. Estes aí non che aguantan ben o sol, os cambios de temperatura. Incluso o diámetro é máis pequeno. Sí. Eso único é a experiencia práctica, non? No, venche todo explicado no catálogo, Mira, aquí no catálogo precisamente para eso, para que non se rayen os perfiles, é única exclusivamente para eso. No momento en que nós acabamos de ter o que é todo mecanizado, cando montamos a folla, retíranse un trociño así nos cortes, para que non se ralle, que siga tendo a máxima tal, e despois, cando temos a ventana montada xa, e xa lle montamos os herrajes, se retiran totalmente. Nunca se debe mandar para a obra con estes plásticos, porque estes plásticos, o fil este que leva, de protección, se lle dá o sol durante moito tempo, se pega ao lacao, e despois non se dá retirado. Non, para sacar a tela non se dá quitado. Exactamente, pasa o mismo. Funde co tal, e despois non tienes narices, non hai maneira posible de darlle desmontado o plástico. Entonces, mientras mecanizamos e tal, é importante porque vamos a ter un perfil perfecto, pero a larga hai que sacarlo antes de tal, porque despois podemos ter problemas. Bueno, ahora aquí temos un pequeno problema, temos unha mordaza sola. Pódeselle quitar aquí da presa. O único que quitar unha de aí da fresa. Quítase de aí e esa se pegará. Non é un follón, cando fíamos a máquina, a ver se nos libra. Sí, eu cando parece como que sabe. Temos que nos fixar sempre na base da máquina de que o perfil nos este totalmente ceñido atrás. Este como é unha zanca, o sea, un perfil de zanca vai cortado a 90 grados porque é para facer divisións e aquí non temos ningúns grados, entonces vai cortado a 90 grados e non temos ningún tipo de problema. Simplemente temos que ter o perfil arrimado atrás. Entón, comprobamos aquí pola parte de atrás que este é o perfil totalmente arrimado. Aquí, como ves, non está arrimado. Vale, entonces eso non nos valdría así. Tendríamos que ter o perfil aí, vale, para que nos estuvera arrimado totalmente. Aí, vale. Aí o perfil ten que estar arrimado totalmente. Se tuviéramos aquí unhas mordazas verticales tamén, aparte horizontales, xa nos evitaría ese problema, pero como aquí non o temos que ter moito cuidado porque solamente nos vai a apretar de arriba. E se temos o perfil torcido, non nos vai cortar aquí a 90 grados. Vale, entonces, fixámonos sempre, antes de fixar a mordaza, vamos a ver, todos os perfiles, cando se empeza a cortar, hai que despuntalos, porque xa vedes que aquí o perfil non ven rematado. Entonces, hai sempre un recorte que nos queda que vamos a perder. Nos perfiles de rotura, o normal non é que veñen así tan mal igualados, pero sempre tes un pouco máis de recorte que nos perfiles que son de perfil frío, que suelen vir xa, como xa veñen en unha única pieza, non tes o problema nin de que non veñan desalineados, nin que as polemidas non che cheguen ao borde, nin nada deso, ao borde.
Vale, bueno, entonces ahora fixámoslo o perfil, como nós aquí non temos este perfil pásanos un cachiño para diante, non nos damos pillado ca mordaza e é a 90 grados, pois tampouco pasa nada. Vale. Inda que fora a 45, ou ser un trozo de perfil dunha medida medianamente razonable, non nos la vai a enganchar a máquina nunca. Que pasa? Non o corta ben, porque non o vai a cortar perfecto, porque cando chegue ao final de todo o corte vai non despedir, vai non soltar. Entonces non nos vai a deixar o corte perfecto, pero como é un recorte, pois non pasa nada, non nos importa. Bueno, estamos aquí, en este caso, como nós non damos nin como é unha máquina manual, eu podría facer pois esta función que estou facendo agora. Vale? Onde está? Onde pega? Na mordaza. Vale, entonces eu podría facer, para cerciorarme de que a peza está arrimada atrás, podría meter aquí a mão. Aquí non habría ningún problema, porque non me vai a facer... Unha torniqueta? Podes meter unha torniqueta. Unha maderica... Sí, home. Eu, por exemplo, proxen aquí estas pezas. Vale. Este é o que me preguntaba, que xa esta línea 1. A línea S con este tipo de... Estes sabedes que están moi curradas, que están de chollar, méteselles un metacrilato, porque o metacrilato é algo que non raya nada e aparte é moi pulido. Entonces, como se utiliza con Sika, que sabedes que están todos manchados de Sika, a Sika aquí agarra bastante mal, entonces son bastante fáciles de limpiar, a non ser que sea en este caso, como xa teño moito rodado, entonces, pois eso, cambias o metacrilato, pois e outro día. Aquí sí poderíamos utilizar esta torniqueta, teñeríamos ya aí, seríamos un pouco contra atrás e evitaríamos o de ter que ter aí a mão metido. Vale? Vamos a encender a máquina, vámonos poñer, polo menos que sacamos o vídeo do procesorío. O que vos falaba ayer, vámonos a poñer... No, eu sempre, por desgracia. Pues ese estaba pulsado. Empezamos a subir o disco, sobre todo cando se empeza a cortar, non subimos o disco moi de golpe, porque os discos de aluminio poden enganchar, sobre todo neste sentido é moi raro que enganche, doblar o perfil e entonces dá un golpe. Entonces intentamos sempre, cando empezamos a cortar o disco, despacito, ¿vale? Empezamos a cortar despacio, non subimos o disco de golpe. As máquinas que son automáticas levan un regulador de velocidade, un regulador de subida, donde tú le das máis presión ou menos presión, entonces sube con máis velocidade ou menos. Dependendo do perfil que cortemos, poderemos ter máis velocidade de corte ou menos. Así siempre hai que adecuado, dependendo das automáticas, hai que adecuar a velocidade de corte. Non vale cortar todos os perfiles con a velocidade. Depende do espesor do perfil, depende de como coloquemos, teremos máis velocidade ou menos velocidade de corte. Levantaríamos o disco, teóricamente a máquina debe estar a apagar, como é o caso, debe de ter se non tuvera o sensor, como fan en algúns sitios que ellos penalizan para que a máquina non se apague cando levantes, para poder traballar con ela co protector levantado, eso non se debe facer nunca, pois non se houbera apagado, claro. Quitamos o perfil, o que vos comentei antes, o recorte de perfil. Ahora, colleríamos sempre a pistola de soplar e limpiaríamos, liberaríamos a pieza, sacaríamoslo para atrás e soplaríamos a máquina. Para que nos quede sempre o máis limpia posible, para que non nos raye os perfiles, inda que teñamos, como en este caso, o perfil protegido. Vale, de momento esta pieza non a vamos a cortar, só simplemente era por explicar como é a primeira que tiñamos, porque non temos un despiece. Entonces nós non sabemos de que medida temos que cortar a zanca, porque temos que sacar o despiece en relación ao marco.
Os despieces pódense facer de varias maneiras. Pódenos facer sobre a marcha, como é o caso que imos facer nos hoxe, quitando os descuentos sobre os perfiles que teñamos cortados, ou pódenos facer, claro, se tes un programa de corte ou faz na oficina antes por descontos ou tal, e ves xa que a lista de corte feita, que é o lóxico, é o máis normal que se debería de facer. No noso caso, como non temos lista de corte ninguna, pois vamos a cortar os perfiles para facer unha ventana de 1 metro por 1 metro, pero vamos a ir sacando os descontos sobre a marcha. Vamos a cortar este perfil. Este é o xunquillo. Este é unha barra de mar. Vale? Vale. Entonces este xa temos que cortar a 45 grados. Vale. Quitamos o para atrás. Nunca giramos a máquina co perfil posto aquí encima, porque que pasa? Se giramos a base da máquina co perfil posto aquí, vamos a rayar todo. Aparte vai nos costar moito traballo, como neste caso que está un pouco trincado con mordaza, non? Entonces, o perfil apartámoslo para atrás e agora giramos a máquina. Como o marco está o marco ponse sempre a parte da fora do marco, a parte que iría contra o premarco, que a parte esta da máquina, que a base da máquina traseira. A pestaña, esta, cortase sempre hacia baixo. Nunca se corta o perfil do revés, que a pestaña hacia arriba. Por que? Cando cortamos un perfil, intentamos ter sempre o máximo apoio cas bases da máquina. Entón, as partes que máis base teñen son esta e esta, porque sempre nos van a agardar un escuadro máis amplio, non? Entón, o perfil vai a aguantar moito mellor, sobre todo cando non temos, como en este caso, unhas mordazas que nos presionan o perfil neste sentido. Vale? Entón, giramos a máquina, poñémola a 45 grados, aí, e a volvemos a soplar, vale? Nunca traballamos coa máquina sucia. O mismo que falamos antes, vamos a deixar un pequeno recorte de perfil, porque as poliamidas non están perfectas, aquí hai un taladro e tal, é porque pode haber un defecto de lacao na punta da barra, que é moi raro que estén perfectamente lacadas hasta o borde. Volvemos a fixar a pieza, se queremos metemos para cerciorarnos de que está ben arrimada contra atrás, podemos meter a torniqueta. Necesitaríamos outro tipo de torniqueta para sujetar aquí. Aí vai. Vale? E volveríamos a repetir a operación. Vale, esta sería a parte que non nos valdría do marco, sería o trozo que eu vos digo que queda sempre, ahora se cortáramos o outro sentido, este recorte nos queda sempre de tal. Non poderíamos cortar a barra, agora coller e girar a barra ao outro sentido, poderíamos a coller, pero coincidiríanos que a parte esta hacia atrás. Entonces non nos fai unha boa base. O ideal é soltamos a pieza, giramos a máquina para este lado e cortamos a 45. Se lle damos a volta á peza, facemos a mesma función, pero entonces xa non temos esa boa apoio que vos decía eu antes que necesitaríamos para o correcto posicionamiento da pieza na máquina, non? Soltamos a pieza, liberámola atrás, poñemos a máquina a 45 do outro sentido, soplamos a máquina. Xa vedes que a produción de aluminio non iba a ser moi extensa, non? Vamos a mirar de que maneira quitamos unha referencia de medida. Exterior ou interior? O dun metro. O dun metro, cando dices tú unha ventana dun metro, son sempre medidas totales. Medidas totales, sempre. Nos contamos que nos medimos na obra un premarco.
quieres que se pase? Estás grabando, No ¿no? te cortes, que non pasa nada. Vale, un hueco. Un tío guapo como tiene, que non salga Vale, nadie. ese hueco, nós, cando vayamos a medir a obra, o normal é que nós, se isto ten un 0,5, Vale. o sea, un 1005, digamos, pois nós lle demos un metro ou 998. O sea, dámoslle un desconto sempre para dilatacións, e máis para posibles descuadres ou defectos que poida ter de que non este o hueco perfecto, dámoslle un posible, o sea, un descuento de 7 milímetros. Se son huecos moi grandes, hai que darxes máis, porque a dilatación, o aluminio dilata mínimo un milímetro por metro. 7 milímetros nos dos sentidos. Sí. Vertical e horizontal. O alto depende de como vai a parte de arriba. Se leva caixón, se leva monobloc, Sí. xa non che influye tanto. Sí, porque ten... Porque o único que che vai influir é pola parte da fora, porque nós, se dibuixamos en... Imaginamos. A ver se non me lío. Vale, esta sería unha ventana con un monobloc vista polo lateral. Aquí estaría a ventana, aquí estaría como a guía de persiana, aquí estaría... Vamos a un pouco máis. Aquí ya vai sempre casi apaño pola parte da fora, non? Vale, entonces, ahora, tendríamos aquí, vendríamos así aquí máis ou menos, sería o que é a guía de persiana, e aquí baixaría a cinta, non? Que vendría hasta o recolledor. Vale. En caso de que levara o recolledor, se vai unha persiana motorizada ou tal, por xa non levaría a cinta, ni levaría nada. Como ven a obra pola parte da fora? Pola parte da fora, a obra, polos laterales, nos chega hasta aquí, hasta a cara interior da ventana, pero a parte da parede, porque levan unha cámara, non? Entón, aquí tendríamos unha pared, vale? Aquí tendríamos unha pared que nos fai apoio aquí, e a pared adentro, o sea, a cámara de adentro, nos vendría hasta aquí, hasta dentro. A parede de adentro, pola parte de arriba, temos que ter un hueco para que nos aísle o caixón, porque senón vendrá, bueno, vai a vir na línea da ventana, non na línea do caixón, e o caixón nos vai a pasar para dentro da obra a mesma distancia que nos pasa aquí da cinta, porque isto vai ser a cara interior, non daqui para baixo, nos vendría, seguiría a outra parede, non? O sea, a parede, que isto xa sería obra, isto sería ventana, vale? Isto sería ventana e o resto sería obra, isto sería o monobloc, o caixón de persiana. Isto aquí, ahora, habría a parede exterior, vale? Tamén sería tamén hasta o fondo. Entonces, nós aquí, a parte da arriba, a parede aquí queda interrompida para aloxar o caixón. Entonces, nós aquí, pola parte de arriba, nós non vamos a atornillar, porque os caixóns non se atornillan. E aquí nos vai a chegar ao hueco de fora, aquí a parede vai estar dividida, no hueco da ventana, aquí non vamos a ter parede, dentro do que é o hueco da ventana. Vale, entonces, aquí despois sellaríamos lateralmente contra a obra, e aquí pola parte de arriba nos quedaría o que é o que vedes na parte de arriba das ventanas, que nos queda o hueco. Pero o caixón sube para arriba. Aquí podremos meter un cordón de espuma de poliuretano, sin demasiada, porque nos pode presionar o caixón hacia baixo e nos doblaría o caixón e depois o mellor non nos funcionará a Corre a presión. Vale, na maioría dos casos non se lles bota un cordón de silicona, o mellor para non filtro aire ou tal, levaría o tapaxuntas que remataría contra a parte de arriba do caixón, o sea, unha guarnición, tapaxuntas, o que lle virades chamar, a mesma que levaría lateralmente, pasaría pola parte de arriba do caixón. Aquí, en este caso, pois, a ventana pois, iría atornillada, como se ve no normal, a ventana ven adentro, a persiana baixa pola parte da fora, pois nós atornillaríamos aquí a ventana ao remarco que tendríamos lateralmente. Solamente lateralmente. Por abaixo as ventanas non se atornillan nunca. Porque se vivíramos no desierto do Sáhara poderíamos atornillar, pero en Galicia non se poden atornillar. Como perforemos o perfil de condensación ou perforemos calquera parte da baixo da ventana, vamos ter agua segura. O sea, eso seguriza de todo. Entonces, solamente, como temos monobloc e non podemos traspasar a persiana, solamente vamos a atornillar lateralmente. E despois, por abaixo, sí, podemos meter un cordón de espuma, por aquí, lateralmente, ou pola parte de abaixo podemos meter un cordón de espuma. Eso despois vai quedar tapado polo tapaxunta, non se vai a ver. Entonces metemos un cordón de espuma e por arriba podemos meter un cordón de espuma tamén, para que lle faga un pouco máis de fixación á ventana, que non quede solamente fixada
nas dúas cabezas. Bueno, non sei se tedes alguna dúda sobre isto. Atornillar unha ventana practicable é un estilo vaciante. Non é o mesmo atornillar unha ventana que te leva unha luna de 4 milímetros que leva un 6x6. Claro, o pince que vai a facer a folla e demais, fora xa das cargas do vento, de que colocas unha ventana, pois non é o mesmo colocar unha ventana nun piso de 18 que colocar unha ventana aquí a ras do chao. Iso depende da normativa xa despois. Iso hai, hoxe en día casi todo está normalizado, despois cada un fai como lle parece, pero hai normas para facer as cousas. Hai bueno, isto non pode explicar moi ben certa xente que hai por aquí que controla deso moito, máis que a min, que para atornillar, o sea, todos os materiales teñen unhas cargas de rotura, non? Entonces, dependendo da carga de tal, pois podense facer, bueno, ese controla deso moito. O sea, cada tornillo ten uns kilos, sí, os que sabemos, pero digo que teóricos que poden. Si sabías tú, por ejemplo, típica ventana pequena como esta, más o menos de cerca dun metro. Esa ventana dos levaría 4 tornillos, dos a cada lado. Siempre se atornilla cerca das bisagras, vale? Porque é donde sufrimos a hora de que nos teñamos, por exemplo, o que vos explicaba, non é o mesmo atornillar unha ventana corredera como practicada. Sí. Aquí esta ventana atornillaríamos aquí. Teríamos un tornillo aquí e outro tornillo aquí, pola parte de arriba da bisagra. Vale? Porque é onde temos o punto onde vai facer máis forza a ventana. Se houbera un trayecto moi largo entre aquí e aquí, meteríamos outro tornillo aquí no centro. En este caso non o necesita. O sea, non o necesita. Non ten ningún tipo de problema de tal. Unha ventana dun 20, que é a medida estándar de ventanas, as alturas, os anchos non hai normalización. Agora empezan a normalizalos. Por que? Porque se nós, as barras veñen a unha medida estandarizada. Entón, se nós facemos ventanas, imagínate, de 90 centímetros, a barra vai nos dar 90, 90, 90, 90, 90. Cando cheguemos á última vai nos quedar un recorte de 40, de 30, de 20, e iso vai repercutir no precio final da ventana. Porque non é o mesmo que nós perdamos en cada barra 30 centímetros que perdamos un metro. Porque nunha ventana, pois mira, é un metro de perfil, non pasa nada. Pero en 100 ventanas son moitísimos metros de material. Entonces, que pasa? Iso repercute no valor total no conxunto da obra, repercute moitísimo. Entonces, sempre se trata de axustar as medidas, esos arquitectos agora normalmente xa o deberían de facer, ou suelen de facer, as medidas totales. As ventanas en alto fanse dun 20, unha pola normativa das alturas que hai agora de edificación, e outra porque antes as barras viñan todas a 6 metros, agora non, as de rotura veñen a máis. Pero as barras viñan a 6 metros, entón son un 20 por 5 son 6 metros, menos os descuentos que lle metes, por exemplo, aquí para o perfil de condensación e tal, sobre ao final, pois eso, o despunte dun lado, que son 3-4 centímetros, malo o despunte do outro, xa tes 7 centímetros. Prácticamente estás aí, unha cousa ca outra. Entonces, o desperdicio que hai é moi mínimo. Aquí no aluminio que se busca sempre que o recorte sean o mínimo posible. Aquí temos un problema. Ahora, unha máquina de corte descendente é moi sencillo, porque ti poste enfrente á máquina, eu aquí marcaría a medida do perfil, vale? Pondría 1 metro, pondría 1 metro aquí, vale? Entonces eu agora chegaría co perfil, posicionaría aquí no seu sitio, pondríame enfrente ao tal, a ollo, sin problema, pero calculase ben, e cortaría, fixaría a peza no sitio onde tendría que poñer, e vía. Pero é que eu aquí non vexo disco, non sei onde me vai a cortar. E teño na parte de atrás o disco, por encima, onde a medida que eu teño, polo menos la tuvera aquí, e non me podría medianamente imaginar onde vai a salir. Pero estáme na parte de atrás. Por eso vos digo que con esta máquina, sin un tope numérico, non dades traballado. É que é inviable dar feito aquí un corte. Non sabedes onde vos vai a salir o disco. Como eu sei que aquí corta 1 metro, ou un 0,2, ou un 0,4. Non o sei. Teño que ter moita imaginación, e tal, se teño un tope, cortarei un milímetro máis ou un milímetro menos, ainda que non sea numérico, pero polo menos cortas todos igual. Tope hai, pero mira que topazo tes aí no suelo.
Xa, sí, no, eso non Ese é o que ven- vale. ese é o que ven coa Ese é para que máquina. pese máis máquina. Ese como os venden ao kilo, Sí, mételle ferro. Entonces aquí temos un problema. Nós vámoslo a facer, como nos dá igual que teña un metro exacto ou tal, vámoslo a facer aproximadamente. Entonces, que vou a facer? Pois vou a calcular aproximadamente, máis ou menos onde a mí me parece que vai a cortar. Bueno, isto en España é un arte. Eu nunha de corto de filete, corto xa a décima de milímetros. En esta é máis complicado. Porque aquí hai que ter moita imaginación xa. Vale, entonces agora vamos a coller e vamos a medir desde aquí. Pouco, porque faste. Colles unha barra un pouco curiosa cuadrada e chante que analizas vos que tedes pesadoras que milímetro menos. analizades o ancho. Vamos a dar un milímetro de desconto. Creo que me vai a cortar un poquinho máis grande, pero bueno, da igual. Vale, entonces agora baixaríamos xa esta mordaza, porque esta pieza, si nos sirve, e queremos que o corte que nos quede perfecto, entonces baixamos esta mordaza. Temos cuidado sempre de que as mordazas nunca nos coincidan na zona de corte, inda que algúns dixeran que eso é para cortar, non é para cortar. Eu digo polo contrario, eso, totalmente. Liberamos a mordaza, apretamos. Pero con un destes. Vale, e aí tendríamos la peza fixada, vale? Entonces ahora, pues eso, repetimos a operación de siempre. Tendríamos aquí normalmente un carro